Terceiro accidente en 2 días na curva de estrada chantada a Monforte nas proximidades do cemiterio da Vila do Asma. O condutor desta furgoneta saíu afortunadamente ileso despois do aparatoso sinistro que se suma á longa lista de vehículos accidentados neste tramo, nas proximidades de Ponte Meixide. Foi pasadas as 6:30 da tarde cando o veciño de Lalín perdeu o control da furgoneta na devandita curva, mentre circulaba a dirección chantada. O automóvil invadiu o carril contrario e posteriormente bateu cunha sinal de tráfico e foi freado por un poste. O vehículo sufriu danos de consideración e quedou en dirección contraria á que circulaba, pero milagrosamente o condutor saíu polo seu propio pé polas portas traseiras da furgoneta. Ata o lugar desprazouse unha ambulancia alertada por unha testemuña, pero comprobaron que o condutor non sufrira dano aparente. O único ocupante da furgoneta encargouse persoalmente de avisar o guindastre para retirar o vehículo e trasladalo a un taller. Este novo suceso pon de relevo a necesidade de revisar o estado da calzada ou trazado desta curva e son moitos os veciños e condutores que demandan que se analicen as causas dos continuos accidentes neste punto, sobre todo cando se rexistra algún chubasco.